Unha parte da economía retomou hoxe a súa actividade despois de 2 semanas suspendida. Centos de persoas incorporáronse hoxe ao seu posto laboral coa reactivación dos denominados sectores non esenciais. Entre os que volven ao traballo atópase parte da industria. Na nosa contorna, o remate desta hibernación de 15 días ten pouco impacto pola forte dependencia do sector servizos que mantén a súa actividade paralizada. A demanda é moi baixa, entón, non creo que incorporen as súas plantillas máis alá de un 10-15% de persoal. Entonces, a incidencia, xa digo, nunha comarca onde o sector servicios, comercio, turismo, restauración e vitivinícola é o máis potente, pois xa digo, non ten unha incidencia moi grande na comarca do Salnés, Arousa, non? Tamén volveu hoxe a actividade o sector da construción, aínda que só no caso de obras novas. Creemos que non é demasiado importante porque, xa digo, a construción exclúese o que non é obra nova, o sea, obras de rehabilitación, onde estén persoas a traballar, está excluído, entonces, a incidencia non é grande. Tamén retoma a actividade a obra pública. Moitos concellos xa se están a poñer ao día coa situación de cada un dos proxectos para retomar os traballos. É o caso, por exemplo, do Concello de Pontevedra, onde moitas actuacións quedaron paralizadas polo coronavirus. O que estamos facendo é poñéndonos ao día, analizando cal é a situación de cada un dos contratos. De feito, o alcalde ten previsto convocar os técnicos do Concello que fan seguimento dos diferentes contratos precisamente para poñérmonos ao día de cal é a situación concreta de cada contrato, de cal é a situación das empresas a hora de poder acometer a volta ao traballo e de que maneira e en condicións de seguridade. Sobre as condicións de seguridade, o Goberno Central editou unha guía de boas prácticas con recomendacións para os traballadores para previr novos contaxios.